A Mariña é mar e montaña, montaña prácticamente ligada a esa costa bañada polo mar Cantábrico. Unha unión representada a través dos 16 concellos que integran a Mancomunidade da Mariña. E precisamente dende esa unidade Ecotur e a Mancomunidade lanzaron a campaña Cociñando a Mariña Lucense, para espertar ese sentimento de comarca. En primer lugar, o sector primario, porque temos moi boa horta, temos moi boa gandería, temos moi bon peixe na Mariña, uns ingredientes tan fantásticos, pois tamén temos grandes cociñeiros, non? Entonces, reunir toda esa amalgama nun conxunto. Unha iniciativa para poñer en valor a gastronomía local. Como? Pois artellada en 3 puntos. Produtores, hostaleiros e, por último, involucrar a cidadanía cociñando os produtos que temos na comarca, porque non hai mellor forma de conservar e de poñer en valor a gastronomía que o que cociñamos cada un de nós nos nosos fogóns, non? Visibilizar e destacar o traballo deles dos nosos produtores. Homes e mulleres que día tras día labran o suco e o mar. Cunha climatoloxía ás veces que non é máis favorable, non é mesmo salir ao mar un día de paseo que salir a traballar, desde logo poñendo as súas vidas, arriscando as súas propias vidas. Non hai fines de semana para todos eses agricultores, eses gandeiros que teñen que levantarse a muxir esas vacas, a labrar esas leiras, a ir pola erva todos os días do ano. Son grandes traballadores, son grandísimos traballadores, todos provimos dali e ás veces esquecémonos un pouco deles, do noso gran sector primario. Produtores que apelan a un traballo conxunto na comarca e que destacan o valor de campañas como este Cociñando a Mariña Lucense. Ahora más que nunca nos estamos dando cuenta, todos yo creo que con el tema de la pandemia, de que al final si tú promocionas en conjunto y promocionas calidad, como hay aquí pues desde la merluza de Celeiro hasta la fava de Lorenzana, uniendo a los hosteleros y a los cocineros y a toda la gente que forma parte de este proceso, se van a conseguir muchísimo más logros. Carnes de raza autóctona galega. Produtos da horta como a fava de Lourenzá. Mariscos das nosas lonxas ou peixes como esa gran merluza de pincho que chega aos portos de Burela e Celeiro. Produtos mariñeiros ligados ao ámbito interior que agora tan só nos queda levar ao prato. E como non podía ser doutra forma, eles, os hostaleiros da Mariña, foron os encargados de elaborar as exquisitas receitas que xa podedes ver na canle de YouTube da Mancomunidade. E agora, para seguir degustando a Mariña, deixámosvos cunha das moitas e boas receitas dun territorio gastronómico único. Bo proveito. Ola, bo día, son Javier Montero e hoxe vamos cociñar para a Mariña. Vou presentar un plato que é fabas de Lorenzá con merluza e changurro de centola. Primeiro temos as fabas de Lorenzá, folla de loureiro, unha trociño de touciño, unha cabeciña de allo, ceboliña, porro, tomate, zanahoria, o changurro que xa está desmigado e ligado e unha merluza de celeiro de anzuelo. Un caldiño que fixamos de marisco e nada máis, un pouquiño de sal. Aquí tedes, este é o plato rematado, o guisiño de fabas con centola, unha merluciña cociñada, neste caso a vapor, e nada, sumarme a esta campaña que hai Cociñando na Mariña, que, bueno, entre todos podemos loitar por unha calidade de produto e unha calidade da zona.